Vexa como sai o sol cando abre los teus ollos, cando abre los teus ollos. Vexo como sai o sol, sinto quente toda a cara e as meixelas por ser rubias, as meixelas por ser rubias. Sinto quente toda a cara. Amence cando espertas, o sol que ce cando ríes. Sempre deixo a fiestra aberta para escutar o que me dis. Zo o vento cando me falas, a tarde far relucir. Ven a noite cando te calas e outra vez vou dormir. Vexo como sai o sol cando abre os teus ollos, cando abre os teus ollos. Vexo como sai o sol. Boas noites e benvidos á Taberna de Xove. Nesta ocasión, a Asociación Cultural Saíñas quere recrear unha taberna de principios do século XX. Por aquel entón, as tabernas eran establecementos públicos de carácter popular onde se servían bebidas, comidas e no que se podía atopar calquer artículo necesario para a casa e o campo. Estes locais existen na historia desde o 1700 a.C. As mulleres acudían ás tabernas principalmente para facer algunha compra e os homes para tomar unhos viños despois das dúas e longas xornadas no campo ou no mar. Cando o viño, as cartas e as partidas de dominó levantaban os ánimos dos ali presentes, empezabas a cantar e bailar dentro delas. Moitas festas recóndanse ata altas horas da madrugada. Non hai mar sen porto, nin porto sin taberna.